A menos dun mes de que finalice a actual concesión do servizo de uso urbano da cidade e máis dun mes despois de que se anunciase oficialmente o inicio dunha nova licitación, desde o Bloque Nacionalista Galego temos que denunciar a falla, absoluta falla de información sobre un servizo esencial para a veciñanza de Vigo. Nin se ten tramitado a nova prórroga técnica anunciada a partir do 7 de xuño cando vence a concesión, nin se ten tampouco ningunha información sobre os pregos que van establecer as condicións nas que se quere prestar este servizo. É inaceptável que o goberno de Abel Caballero teña no limbo o futuro do autobús urbano de Vigo. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego, exiximos transparencia e imos demandar que o goberno informe en detalle sobre cales son os seus plans concretos máis alá das declaracións xenéricas do alcalde de hai varias semanas. E imos solicitar tal e como xa demandamos no pleno do mes pasado, que se convoque de maneira urxente o Consello Sectorial de Transportes do Concello de Vigo para abordarmos coa máxima participación e diálogo as condicións para mellorar o actual servizo de bus. E queremos insistir dende o BNG en que a fin da concesión de Vitrasa, mesmo asumindo unha nova prórroga técnica por uns meses, é unha enorme oportunidade histórica. Unha oportunidade histórica para a cidade que nos permite ter na nosa man que evitarmos que se hipoteque por 10 anos máis esta cidade cun modelo de transporte privatizado e insuficiente. E por iso o BNG imos seguir a demandar que se constitúa unha empresa municipal de transportes que permita asumir a xestión pública do servizo como xa sucede noutras moitas cidades galegas e do Estado, moitas delas con alcaldías do Partido Socialista. O actual modelo xa se demostrou un pésimo negocio pro interese público no que a única beneficiaria é sempre a empresa concesionaria, mentres as viguesas e os vigueses padecemos un servizo de bus urbano deficiente e insuficiente que hoxe ten 250 frecuencias diarias menos das que había antes da pandemia, que opera cun mapa de liñas obsoleto, que non conecta adecuadamente os barrios e parroquias, cunha planificación horaria moi deficiente que xenera longas esperas nas paradas e ao tempo o acabalgamento en poucos minutos de varios autobuses, cun modelo de frecuencias variables en lugar de fixas que só beneficiou os intereses da empresa e cun insuficiente servizo nocturno. E todo isto co billete e tarifas bonificadas máis caras de todas as cidades galegas e unhas das máis elevadas do conxunto do Estado español. As viguesas e os vigueses queren e merecen unha cidade máis habitável, máis sustentável e máis verde. En ese camiño é absolutamente vital ofrecer un servizo de bus que sexa unha alternativa real á utilización do coche privado para que teñamos un servizo de bus que estea á altura da maior cidade de Galiza.